Mira, necesito, vale, que pidas un deseo agora que vai dar las 12. Porque vai dar las 12. Canto que irá destas, non? Sí, ás 12 vas a pedir un deseo. Ese deseo, No? Todos os domingos pido un deseo ás 12. ese deseo vai ser despetrificar a todas as persoas que hai en Vila de Vilabaixo. Abaixo. Sí? Vale, Capturaches a idea. perfecto. Genial. E como penitencia, cando che pregunten, vas a decir que en Vila de Arriba vades a perder todas as riquezas. Todos los desexos, todos de Todos os desexos que pedistes, menos este. Ai... Capturache la idea. Pois amanece un novo día, cos primeiras raiolas de sol, o druida lechuga xa non está convosco, xa foise a ordeñar as vacas, darlle de comer as pitas. Conoces o sitio, non necesitas máis do druida, podedes marchar cando queirades. Ti podes rastrexar para ver onde está o alcalde concretamente. Sí, por que non? Pois imos facer iso, Sí, e saímos sí. a tiro feito. Rastreamos ao alcalde. Cal dos dous? Ao alcalde de Vilara de Arriba. Moi ben. Volvedes a vila de arriba. De novo, chegamos a esa vila. Vamos a volver a Vila de Arriba coa jofaina. Pois quedas ti fora da vila coa jofaina, se queres. No, eu diría de deixar a jofaina en casa do... Por que non deixamos a do druida. faina xa agochada na cova onde logo temos que facer o ritual? Na casa do Porque primeiro druida. temos que usar a jofaina. Que? Primeiro temos que usar a jofaina, o pedo de sexo. Claro, pero o rollo é collela xa no sitio no que hai que facelo. Hai que raptar o alcalde e leválo a casa. Sabes, en plan de pedir desesos xa no sitio onde hai que destruíla despois. Vale. Ou donde Pois había. Ah, non vamos poder raptar o alcalde. Estamos... Por que non? Porque ten un corpo de dios griego. Non sei. Pero Pero eu nós somos teño hold person. máis inteligentes e temos máis poder. Non hai fallo. Veña, imos probar. Deixamos a jofaina O plan é... Na cova. na cova e baixamos a... Vale, Moi ben. ok. Por que me sale Vilar Maior todo o rato? Avanzades e deixades a jofaina na cova. A cova que vos de camiño, a cova que ti conoces, onde o druida lechuga incurría en numerosos maltratos psicológicos e físicos para adestrarse. Era un maestro cruel, pese a dicharachería que leva. E ides camiñando de novo hacia esa vila de Vila Arriba. Lembramos, unha vila con un camiño que iba presentándovos a opulencia que se iba a ver dentro, esas estatuas doradas, esas arcos do triunfo, e chegades a esa vila que bebe de toda esta mitoloxía da antigua Grecia, donde atopades ao alcalde sin ter siquiera que rastrexalo, porque está No mesmo sitio no que estaba antes, verdad? todavía revisando os preparativos, Ai. mentras sona a alarma. Aviso, alguén roubou a jofaina dos desexos. Leva 24 horas sonando. Bueno, non hai ninguén máis, sigue estando solo. Si estando solo, vedes o alcalde Estamos que está, seguros de que non vive alguén máis en Vilar de Arriba? está no seu diván tumbado e vedes como a perna esquerda, a altura do xeonllo, ten como unha mini perna que lle está crecendo pouco a pouco. Este tío... Collémolo en brazos e marchamos. No, porque están os goles. O alcalde. Ya, pero digo, por que lle están haciendo unha puta perna? Porque antes... Porque lle caeu unha pedra, rompeu a Ele perna. é capaz de reconstruirse. Pediríades eso de Porque ser pedí... inmortal. O sea, claro. Este tipo é o peor. Temos que levarlo para que pida o desexo. E que se foda, E sabes? que muera, sí. Vale, A ver, pero venga. si é o único habitante de Vila de Arriba. Eso parece. Non convertiría a todos os Mira. habitantes neses carallos de Canto arcilla. tempo dura a xestión esta? Unha hora. Unha hora? E canto distancia temos desde aquí ata a Goba? Un par. Un par? E a Gabalo? Algo menos, pero máis de unha hora. Date conta que estades agora mesmo en terreno montañoso, non é correr a Prado Libre, un O sea, camiño xa incómodo. En el Pardo? Básicamente, non? Un pouco. Xa se jodeu. Podes intentalo. Se non chegamos a tempo? Ah, non hai tempo. Mando o meu sirviente. Podo mandar o meu sirviente. Non, tampouco, porque hai que facelo na cueva. Sí. Vamos a ver.
Temos que conseguir... Hai que volver ao plan. É que este Didi. señor, Teño o que sea, sacrificar non a miña sintedor, sabes, non podemos pegarlle para sacarlle cousas. Entón, a única maneira é sugestionalo. Vale. Pois vamos a sus... Podo volver a usar amizade? Uso amizade outra vez. Pois tú de amizade e logo ela outra sugestión. Veña, vamos, adiante. Amizade, amigo, vámonos. Tira un dado de 100. ¿De? 100. Vales. Tiras... Este. Este, ¿es otro de 10? No. Mete el otro de 10. Estos dos, decenas y unidades. No. Muy ben. Non. Vedes como, ao conxurar, notas crepitar a maxia ao teu alrededor. Notas que se descontrola ligeramente. Notas como o teu conxuro empeza a ter efectos secundarios que non desexas. E, de repente, entrache un hipo descontrolable e cada vez que fas... curaste. Oh. E notas como, ui, que energía. Ui, que energía. Ok. O alcalde non consigue resistir a túa maxia, consciente de que acabas de efectizarlo. Outra vez, no, por favor, que queredes? Só me quitastedes unha perna, Tens só que me vir con- roubastedes a jofaina. Tienes que ver con... Por qué? Confía en mí, somos amigos. Pero... Vale. Chicos, e esos golems empezan a ir detrás deles. Ok. Agora é cando procedemos a facer un camiño que vamos a chegar non a tempo. Sí, ahora sí, porque non A ver, podemos así ahora. Non usamos sugestión. Ok. Ti podes usar sugestión despois. Vale, perfecto. Creo que é perfecto. Vamos para a cova. Que nos vamos de viaxe. Oh, odio os viaxes. Pero si vas tumbado. Imagínate. Bueno, pois entón imos para a cova. Vamos para a cova, veña. Vamos para a cova. Venga. Ok. Hora. Que hora temos? Vai de cedo, Vai madrugaste de cedo, non? Vale, genial. Ainda tedes tempo de sobra. Pregúntalle que sei que é o teu amigo. Pregúntalle se hai alguén máis vivindo en Vila de Arriba. Hai alguén máis vivindo en Vila de Arriba? Por suposto. O que pensabas que iba a ter un pueblo para min solo? Podo usar Sí. sí. Podo usar o insect para saber si... Sí. Teño que tirarlo. Sí. 3. Mais? 5. 8. É un normal, está sendo difícil de lelo. Sempre fala co mesmo tono este de rico soberbio. É unha persona difícil de ler para ti. Pois nada. Tiramos. Vamos a... Bueno, cando tío en feitices podes preguntar. Eso non me está oindo. Sí. Xa lle preguntas iso. Sí, si hai claro, máis xente. estou oíndo. Primeiro vamos para arriba. Canta xente migrou de Vila Baixo a Vila Arriba? Ou canta xente está vivindo nos dous povos ao mesmo tempo? Tal? Ay, pero pensas que obviamente todo el mundo quería vir para Vila Arriba cando viron que éramos ricos, pero pedimos un deseo para que nadie pudese decir cal era a orixe da nosa riqueza se non era mediante feitizos máxicos. E mira, claramente. É unha cláusula rara para poñer, É tamén. que non queríamos que a xente se fose da lingua e empezase a vir. Non, quero dicir que a cláusula dese non fose por ese feitizos. É que sempre tens que ter por si acaso, nunca sabes cando podes necesitar. Imagínate que chega un novo neno á vila e medra e tens que metelo nos rituales, tens que deixar sempre un... Efectivamente. Veña, pois imos por Pero aí. claro que a xente vive en centros. Mi má, como falas moitísimo. Sí, tío. Xa chegamos. E non lle doe nada. Chegamos. E descamiñando, chegades á cova. É unha cova bonita e Está atrapada na súa propia personalidade. é unha cova bonita e acolledora. Mais que unha cova, é un lugar ao aire libre onde as árbores medraron tanto que foron facendo un lugar protegido. Vedes dólmenes e vedes un gran número de pedras estilo Stonehenge postas en círculo alrededor dunha poza. Dentro da poza unha lúa crecente
E un pouco antes un altar donde un remuiño de auga se move de forma constante. Que chulo. Estás ao druida lechuga esperando vos aí. Quen é o eivado logo? O fenómeno este. Ah, falta unha perna. Ah, Ai, non, ten unha perna. Ten unha perna pequeniña, que gracioso. é o alcalde de Era xa así Vilarriba. ou fostes vos? Era así. Máis ou menos. Era así ou fostes ou máis ou... A ver. Aloi, que che dixen de decir mentiras? Mentira, non estou mentindo. Dixenche, está ben se non che cachan. Máis ou menos. Non cacharon. Ah, no. Toma razón. Total, que este señor é o alcalde de Vilarriba. Vale, e que queredes facer con el? Porque eu sacrificios humanos xa fai tempo que non fago. Vamos a obligalo a pedir un desexo. Foi idea del, verdad? Teme pinta de ser o tipo de home que busca buratos legais nas cousas. Non me acordo de que foi idea, pero... Ah, foi idea. Cando non te acordas? É unha idea compartida. É unha idea colectiva. É unha idea... Moi ben, cal vai ser o vosso deseo? Tens que sugestionar o... Sí, No, no, no. pero antes de eso Bueno, temos que dicir cal é o é vosso deseo? Ah, O desexo é despetrificar a toda a xente de Vilabaixo. verificar a xente de Vilabaixo. E cal é a penitencia? A penitencia é que é perder todas as riquezas de Vila de Arriba. Perder todos os desexos que pediu Vila de Arriba. Madre mía. Ata agora. Menos este. Excesivo, Boa penitencia. Que hijos de puta sodes. Parece che ben. Ai, faced o que queirades, xa vos ojo paina. Veña. Entonces vou proceder a sugestionar a dicho alcalde. Como se chama o alcalde? Como se chama o alcalde? Ti sabes como se chama o alcalde? Eu sí, Como se chama? pregúntale. Como te chamas, chaval? Son alcalde para ti. Alcalde, usted como se chama? Pa unha vez que preguntamos. No, digo, trátame de alcalde, non necesitas. Bueno, si queres tamén su excelentísimo. Ajá. Su excelentísimo alcalde. Sugestiona e preguntaremos outra vez, anda. A ver, Xusés, va. Xaquín, chámame Xaquín. Hola, Xaquín. Que tal? Mira, eu chamome Wichita. Quería saber eu como te chamas para poder... Xaquín, acabo de dizer. Xaquín, ese. Sí. Que tal, Xaquín? Como estás? Non recen nada, Non sei como pode ser amigos. Como tes a inteligencia? Nula. Joder, nula. É cero inteligente esta persona. Mesmo que ten outras cousas. Xaquín. Wichita. Que- Gústame como faz cosas. Sí. É como, jazz. Deixa de perder o tempo! Ya estás. Vale, vale. Vale. Mira, necesito, vale, que pidas un deseo agora que vai dar las 12. Porque vai dar las 12. Cando que irá estás, non? Sí, ás 12 vas a pedir un deseo. Ese deseo, Claro. Todos os domingos pido un deseo ás 12. pues ese deseo vai ser despetrificar a todas as personas que hai en Vila de Vilabaixo. Abaixo. Sí? Vale. Capturaches a idea. Perfecto. Genial. E como penitencia, cando che pregunten, vas a decir que en Vila de Arriba vades a perder todas as riquezas. Todos los desexos Todos que os pediron. desexos. Todos Menos os este. desexos que pedistes, menos este. Ai. Capturache a idea. Notas como intenta resistirse á túa maxia, pero os dados decidiron que non. Así que... Claro que sí, señora Wichita. Parece unha idea... Oh, señorita, está usted intentando flirtear conmigo. No, quedoume claro que eres máis gay que outra cousa. ¿Por qué constreñirse a un único? Tamén tes razón. Hay que fluir. Bueno, entendiche. Claro. Genial. A miña jofaina, por favor. Sí. Toma. Gracias. Colócase, agita 3 veces. Vos sabedes que é completamente innecesario porque o druida lechuga non fixo. Pero que deixamos de facer a El performance. ¿No? agita 3 veces. Está así como un pouco a pata coxa porque lle falta unha perna. Apoyando a mini perna contra unha parede. Para non desequilibrar. E empeza a verter, vedes como sae ese fío de auga que empeza a brillar, reflejando a luz dunha luna ahora mismo inexistente, porque estás completamente a cuberto. Empezas a formar esa pequena poza, e cando a poza está completa, solta a jofaina,
a agua empeza a agitarse, a Jofaina queda facéndose fonte e empeza a salir un bulto da auga que colle forma e vedes de repente a unha criatura en apariencia marítima de pel azulada con agallas polos lados, extremadamente musculosa e espida. Son o Senio da Jofaina. Quen requiere os meus servizos este domingo? Non está tan musculado. E agora, pois pido que despetrifiques a todos os de Vilar abaixo e lle retires todos os desexos menos deste, os de Vilar arriba, como penitente. Así sexa! Fai así, encóllese e como se alguén tirase da cisterna, empeza a dar voltas e a Jofaina cae ao suelo, o sea, desprovista de magia. En ese mismo momento hai como unha explosión lumínica e vedes como os golems desaparecen, o diván desaparece e empezas a escoitar un grito: ¡Ah! ¡Ah! ¡Que me desangro! ¡Que me desangro! ¡Que me desangro! E vedes a un señor con claro sobrepeso, pelirrojo, tirado no suelo, cunha barba destas que vai barba a parches, e sin unha perna. ¡Ai, que me desangro! ¡Que me desangro! ¡Dios mío! ¡Valédeme! ¡Valédeme! Pero que alguén me vara, por favor! ¡Que me desangro! Eu curo. Sí, Cúralo, moi vale. genial. Explicades primeiros auxilios e tedes aí O sea, que a... tú pobre, Estaba sin gustando perna. muchísimo performance. Me estaba dando cuenta de que había que salvar a esta persona. Pois nada, vedes eso, vedes a verdadeira física do alcalde, un señor con claro sobrepeso, pelirrojo, con pegotes de pelo por todo o corpo e sin unha perna. Vedes. Que vedes, que? Éxito. Que? Mira, éxito non, porque non queríamos matar o diario. Pero mira dos Levo moito rato esperando a poder facer isto outra vez. Tedes que deixarme darle un bofetón así. Adiante, que- adiante. Sí, Vale. A tope, estamos. 14. Mais o que tedes darse, tira o dado de daño, Eh, un dado de 8, se non me equivoco. un día, macho. Mais a túa destreza. 4. Inconsciente no suelo. Xa non se sangra e xa non protesta. Eu sinto ser... Por fin de acuerdo con esa. Sinto ser aquí a brasas, que sempre dá voltas as cousas, pero que necesidade temos nos de matar o diaño ese? O sea, Hai que romper a Jofaina. Para que non volvan Para que non volva a pasar lo mismo. podemos esconder a Jofaina nun sitio inabarcable, rodeado de hechizos que non se poden atravesar e xa está. Hai Esta que- mesma cova pode quedar Hai que romper a Jofaina. roda. Hai que romper a Estou de boda, acuerdo. 100%. Os círculos hai que rompelos sempre. A costa dunha vida. Poderíamos tamén quedarnos vida? coa Que vida? Jofaina e A pedirles Adrián. esos nós. Que non é un diaño, que é un xenio. Pero Xene, pois se non nos atacan, se queda sentada esa, dicimos, mira, si queres... Es libre, es libre. Pregúntalle aí ao teu amigo si... E se quedamos coa Jofaina unha semana máis? Pedimos o desexo de liberar ao xenio. Sabes? Que non se enseñe nunca máis. Ou, alternativamente, quedamos coa Jofaina. No, Quedamos coa Jofaina, pero con permiso de non usarla. hai que romper a roda. Eu estou de acuerdo con romper nación. Eu non penso Hai participar que romper neste asesinato, lo siento. Non é un asesinato, se el decide marchar, marchou. Non hai que É polo matalo. ben de todos, porque realmente sabemos que se nos quedamos con ela non vai ser para facer sempre o ben, porque vamos a acabar perjudicados. O sea, que é mellor rompela e que Sabemos que si a rompemos, el vai crear outra, que nos lo dixo antes aquí o compañero. Entonces, É verdade. Bueno, entonces, hai que matalo. pues matamos a Diana. Hai que acabar. É un demo, está clarísimo que é un demo. Os seus poderes o que fan son maldades. Detecta o mal ese De que faz. feito, Exacto. ainda non rompemos a Jofaina. Vou a detectar se é un objeto maligno ou benigno. Dalle caña. Mas vite. Non fai Non te falta. tira nada, Ah, no, consuros. Lanzas o teu consuro, de novo notas a presencia maligna, a presencia infernal na túa compañeira. Na Jofaina, notas unha presencia do mundo férico. Os feis son as fadas, son seres traviesos e falcatuosos por Ujú. natureza. Pero non malos.
non inherentemente Medio malos. pensionista, nin bo nin malo. Traviesos. O sea, que estamos como estábamos. Veña, vai. Pois entón... Non, pero se non rompemos a jofaina, verá que... Eu creo que a nosa intervención na orde natural xa foi suficiente como para ahora mismo matar a esta persona. E se Pois- tiramos a jofaina un río. O mar. O mar que é innavegable, porque está cheo de criaturas que impiden navegalo. A alguén pillar referencia, lo siento. One Piece. Joder, Ah. Mikey. Ah, ui, estaba mal feito. Sí, non quería dicilo. ¿Qué? Non me acordaba do ritmo. Eu pensaba joder. nos tambores de One Piece tamén. Vale, pois tirámoslo. A mí parece boa idea. El ojo, jefa. O crego está encima dunhas cascadas da hostia que van dar ao mar. Igual... Aproveitamos o viaxe. Estaría ben. E se, por exemplo, vamos a aproveitar aí que vamos a Non Velocelero? tes por que fingir que non é idea. Eles falan Pero telepáticamente. acabamos de verte como Vale, vale. mirando intensamente. Quítame a ilusión de poder ter unha boa idea en todas estas 4 horas. Dixo. Conta a idea, eu non sei de que vai. Nada, ir velo creo que están unhas cascadas super guais, entonces xa aproveitamos e tiramos a Vale. jofaina e máis pillamos o Habrá crego que e... envolverla en algo. Pues en hiedras que tes ti muchísimas. Vale. Claro. Fan un entangle deses. Moi ben. Envolvedes en hiedras a jofaina. E vamos, non locura. Adiós, Eloy! Odias, cabrón. Sabes o chiste do entre dos vallas? Xa o Hombre, sabes, vaya hijo de hombre. puta. Esta pagan vos por levala, verdad? Sí. Sí, vale. Ai, que ben facedes polo mundo. Verdad. Adiós, Eloy! Adiós, cabrón. Eu non lle fixen nada, creo. Bueno, O carallo. Moi ben. Chegamos a... podemos ir Vamos a andar lejos, ¿no? Sí, Sí, sí. Avanzades, ides seguindo as criaturas de Aloy e de Wichita e empezades un ascenso extremadamente vertical e incómodo porque é unha cascada poderosa, unha catarata fuerte, a agua flúe con forza, toda esa bruma que genera empápavos e desmollados e ademais o ruído da cascada é ensordecedor, é casi como estar en primeira línea dun concerto, tedes que falar a gritos ou mediante as mensaxes para poder escoitarvos. Vale. Toda esta bruma fai que... Uso a mensaxe telepática para dicir veo. Podes contestar telepáticamente. Que ves? Unha cousiña. Como me digas que é azul, mátate. Non, é verde. Genial. Non será o castiñeiro que está aquí de lado, ¿no? Era jofaina porque está envolta en... E eso, por culpa de toda esa néboa e ese ruido e ese tremor, non vos detectades ata que prácticamente tropezades contra un ogro. Hostia, verdad, había un ogro. Oi, o ogro. Tirade todos iniciativas. Chegou o momento. O dado normal, ¿no? 18. Mais un 19. 14. 14. 14. 14. Oh, lol. Tira de novo para empatar. 8. Ti? 9. 9. 5. Qué mierda. 9. Ti? E ti? Son 8. Moi ben. Donixi, vas de primeira. Donixi. Que é máis tocho? Scorching Ray ou Magic Missile? Scorching Ray fai máis daño, mas misil máxico non falla nunca. Falla aí un zoom a onde está a pelexa para que veas máis claro. Vale, pois... Magic Missile. Moi ben, pois tira 3 dados de 4. Ai, Sale o de 4 este, non? Sí. Un... 4. Ok, vedes como... E ahora tiro un dado de 20. E que non xala un... Un dado de 20. Sí, para ver se desmedras máis salvaxes. 7. Vedes como salen 3 globos de luz que impactan contra o ogro, facéndolle, deixándolle queimaduras, e o que fixo foi enfadar ainda máis. Wichitos. Vale, utilizo o poder da suxestión.
Pues ya se me da de puta madre. Entonces, ¿no puedo utilizar otra vez? Mierda, estamos lo mismo. 3 H's. Pues se pasó una hora. Pero non tomou unha siesta. No, mierda. Vale. Pues entonces utilizo a prestidigitación. Ok. E fagolle creer que ten unha gripe descomunal e que non se dá movido. É moi feo, eh? Uf, que horrible. A ver. Que ten uns dolores horribles e que non se dá movido e non sei, es que está tan malo, tan horrible, que non dá feito absolutamente nada. Cágase vivo, tirita, o sea, unha gripe destas de que te deixa, ¡buah! Oh! Cágase, literal. Ves que non lle importa moito. Mierda. Pois... Podes movervos si que, o sea, no teu turno podes moverte por si te queres apartar del para que non te zosque. Quédame aquí. Son estúpida. Despois de Wichita, Choripain. Choripan. Choripain. Choripain vai utilizar a corda Ok. para amarrar o ogro. Ves como Choripain empeza e a corda como se tivese vida propia, empeza a dar voltas, a orbitar o ogro, constreñindo. E efectivamente, está constreñido. Ten os brazos inutilizados, sigue tendo as pernas e a cabeza libres. E vai el, que o que vai facer na súa rolda é intentar darlle un cabezazo a Choripain. Avanza un pouco hacia adiante e... ¡Bum! Vamos a ver si te da. Dache susto. Es como ¡bum! Pero puedo bloquear ou non? Sí. Vamos a bloquear. Lo tienes. Tira un dado de 10. De 10 era este. No. Sí, 8. Vale, y ahora vamos a ver. Faiche 15 de daño. Ostras. Ti agárralo e desos 15 eres capaz de paralo suficientemente tempo como para non recibir todo o golpe do impacto. Reduces o que sacaras no dado máis o teu nivel, o sea, 8 máis 3, 10. Teño... Recibes 15 de daño, tes 24. Recibo 15 ou recibo 10? Recibes 5, porque os outros 8 máis 3 conseguiches paralos. Ah, vale, vale. Vale. Entón recibes Ya 5. está, non. Que apunto aquí abaixo, onde se apunta? Ao lado da vida, pois, tes un hueco vacío. Vale. E despois do malo vai Aloy. Eu iba a lanzarlle un látigo cepa e enganchalo nas edras por aí. Pero casi que llevo a lanzar un rayo. Sabes que se xogas ben as túas cartas Sí. e te colocas ben, con un par de látigo cepas eres capaz de tiralo ao vacío. Ah, Entón, non sería inmediato, pero se o Está vas atado, arrastrando... Está atado. se está tanto como te debo a ti, eso que Doy un cabezazo. non entendí. Él está amarrado así de brazos. Ah, vale, de cabeza, claro. Vale, pues uso o látigo cepa para intentar lanzarlo ao vacío. Muy ben, apartaste así un pouco e... tira. 9 máis o que sumas no ataque. 5. 14... Non dá. Vamos a ver, te digo. 14 daño. Tira o daño, que é un dado de 6. 16, O normal, de toda a Normal. vida. 3. E ademais turras del cara a ti. Crees que outro turrón fuerte e igual só tiras ao vacío. Buenísimas. Ok. Vale, teño unha pregunta. Se utilizo rollo Sorcerer's Burst ou Scorching Ray, iso ten tamén, aparte de facer o dano que fai, Impacto pode, detrás. pode ter un impacto rollo de emburrar. No, o impacto de empurrar faicho este. Este Sobre sí, ese, ¿no? sí. Vale, pois tiro isto, en plan, intentando emburrarlo para o vacío. 15. Daslle, sobrada. Fai o daño. Este, ou cale, Un dado de 8. ese era. O rombo. Ese. E vamos a ver se consigues empurrarlo.
E efectivamente consigues empurralo un pouco máis. Está ao borde do precipicio. Moi está. Sigue atado, non? Os brazos tenos inmovilizados, sí. Vale, pois utilizo a prestidigitación, Ok. ¿sí? Para que perda o sentido de equilibrio totalmente. Se pode, non? Podes intentar? Sí, es que o Scorching Ray este non ten, é o que falábamos, Non, que claro, non empuxa. Te dirás? Bueno, intento, ¿no? Es que non mucho que teña outra opción. Muy bien. Emites sonidos y efectos sensoriales para intentar joder yo oído y que perda el Sí, equilibrio. moi desagradable, sí que perdo o equilibrio. O tío está... ves claramente que no has visto la escuela. Como a mí. Entendémonos. Y está claramente desorientado, pero consigue... Vale. A súa masa de carne tal que consigue manter o equilibrio. Queres moverte? Queres facer algo máis? Hacerse así. Podes, Non vou a... Porque a miña vida está en peligro tamén, hombre. Va a ser así un pouco... pero morrerías como unha heroína. Choripain. Non estaba usando os bonus actions estes que teño, pero bueno. Mirei antes que teño como unha ráfaga de puñetazos. Tes. Pois iso. E te metes un bofetón que empuja. Bofetón que... Bofetón. Bofetón, por favor. Oxe, creo que batimos récord de bofetóns. Vamos, bofetón. Tiro un 20. Tira. Fua. Acórdate que tes a ficha. Ah, por supuesto. Mais o que sumas daslle o bofetón. Tira o daño. O daño que quera. Un dado de 8. Un dado de 10. Ah. Sí, porque Oito. sacar un 9 nun dado de 8 é complicado. Este. Un 4. Mais o que sumes de destreza, son outros 4, non? Sí. E daslle un par de empujóns. Está, como podes ver, ao borde do precipicio. Tío. Está que un sopliño de vento se lo carga. Tedes capacidade de facer algo máis, se non vai ela ahora. Si non Puedo podes Eu facer imólogo, bonus... eu imólogo, si queredes. Bonus action, ¿no? Sí, Puedo usala. pode. Pois outra bofetada. Usas a túa bonus, gastas un punto de enerxía para poder dar eses bofetóns. Adiante. E que onde está? O de 20. 19. Mua. Gastas outro punto de enerxía para empurrar e vedes como o ogro, como se fose Hans Gruber en Jungla de Cristal, vai caendo, amarrado, Claro. hasta que se perde baixo a néboa da cascada. Finally. Hooray! Onde temos que topar o cura? Non me acordo que son natas. Con todo este lío, podes quitar zoom ahora para que se vexa todo aí. Con todo este lío, vedes como baixa da casa un home, un home tamén nos seus 40, boa mata de pelo, de complexión normal, pero todo en el grita atractivo. Hai algo que non é, sabes, non é un Adonis, non é alguén especialmente guapo, non é, pero non podes deixar de mirar É por aí. magnético. Bueno, Ten un magnetismo que Volve todas as da baixo. non creo que se para tanto. e chega onde vos que vos fixo o meu compañeiro, que necesidade de quitar unha vida para chegar a mí. O mellor podemos intentar esquivar. O meu único ver, amigo chegou nesta terra e acabades de matar. Atacounos. Estaba protegendo o seu territorio. Son Rodolfo. Rodolfo. É mentira, porque son don Son Anselmo, don Anselmo. Son Anselmo. Mentir non podes mentir porque és cura. Por facer o que queira, Vas, porque estou pois. retirado. Ah, está retirado con 40 anos. Carallo, vai ben un negocio. Aí vai. Ainda non, espera un pouco, espera un pouco. Espero. Non é necesario. Máis violencias. Acabades de matar ao meu único amigo nesta terra. Que o levou a vostede a recluirse aquí nesta...
os de Vilabaixo. Demasiado mujer. E que che fixeron? Pedir e nunca dar. E te pediron? Ai, despetrifícame por aquí, ai, cúrame por alá, ai, que ahora me doi non sei que. Alabín, alaban. E non lle daban nada a Aproveítense cambio? de min, nada. Nada. Nin todas as mulleres. Vos sabedes o caro que é quitarlle a petrificación a alguén? Cóstame quitar unha petrificación, cóstame 100 monedas de ouro en diamantes. Ti te crees que alguén se ofreceu algunha vez a pagar? Estaba quedándome pobre, que estén por el culo. E a quen lle pagas ti esas 100 moedas de ouro que che saltan caro? Non as pago, Ofrécelas. teño que ofrecerllas ao meu Deus que as consume Ah. para canalizar a maxia necesaria para quitar a E onde aflicción da sacabas ti pedra. esos cartos todos? Teño un pasado no que, como vos, fun aventureiro e fixen as miñas riquezas. Pero estou me quedando sin cartos por culpa dos de Vilabaixo, que les den polo cu desagradecidos. Fun andar o parvo este papiando do alcalde e dixenlle: home, contribuya, mitad inde que sea. E dixenme: no. E dixenme: pero a tomar por culo. Pois sabes por canto despetrificamos a toda a vila nos? Por 5 monedas de ouro. Ben, Bofetón. Home, unha cura de humildade que intento. flipas. Pam, tira ataque. Vai estar chatadísimo. Cando vas a darlle golpe, poncho o antebrazo, párache. Tamén eres monje, ti. E notas como empeza a quentarse o seu antebrazo. Foi unha salvación de destreza. Tirado de 20. Sumalle o que teñas aquí donde poña destreza. 4. 16. Fallas. E notas como sale un lume abrasador do seu antebrazo, faiche 11 daños de lume e empújache 10 pés hacia atrás. Vos, todo isto pasa en un instante, des como este vai a dar un bofetón. E con que vida estás agora? E Don Anselmo, sin apenas esforzo, coloca o seu antebrazo e sale repelido o vosso compañeiro, que se levanta cheo de queimaduras. Sí, claro. Pero este poder de onde sale? Non te preocupes. E inmediatamente Don Anselmo extende a súa man e curache. Bueno, tío. Vas a estar quietiño ahora? E en final, moi ben. O que vos decía. Entón, eso, que lles den polo cu. Si alégrome que vos cuidasedes arreglar eso dunha forma máis sostible económicamente, pero eu non volvo con esos desagradecidos. Estás interesado en saber que estaba pasando? No. Wow. Pues ya está, marchamos. Eu creo que é boa persona. Pero quen é este tipo? Por que tens estes Oscura. poderes? Porque tengo un pasado como aventureiro. Estamos como Pero, en realidad, insinuando world building. Es que usted vamos vir aquí porque xa non necesitamos para nada. O sea, matámoslo. Fixemos algo polos caras. Matamos Mataste o meu ouro para nada, é o que estou escoitando. Guau, pues sinto un montón. Para ser sustos. Non pasa nada. No. Vai adentro da casa, saca un vial de que parece sangue, E reviveo. verte no chan e como se fose unha planta, Aparece outro. sale un ouro. Parece o mismo ouro. Pero Hola, está chetadísimo, dalle un Anselmo, cariño, eh. hola. No, no, Está, é unha locura. Está chetado. Ya está. Total. Bueno, este non mo matedes, Bueno, vale. Puedo facer ella así agora, a ver se vai. Wow. Volvemos a Vila Baixo a recoller o noso premio. Non Eh. digades aos da vila onde estou, vale? No, preocupe. Prefiero a tranquilidade. durante Incluso a época. señoras. A nadie. Vale. Non me No, vistedes. hombre, es que non ten aquí mañá pola mañá para misa das Como se 12. chamaba do vermo? Herminia. Herminia. Pois Herminia botaba de menos, eh? Tócame unha vida de reclusión. Vale, entón que? Volvemos para baixo para pillar 5 Sí. monedas e xa está, porque os pluses... Sí, non pero nos primeiro vamos- tenemos que tirar isto por... Literal. Los que sí que temos. Claro, en plan de... Un solo. Un solo. A ver. Lanzades a Jofaina Jofaina, sin non ninguna haberá que- ceremonia, en plan, ala, No. adiós. Porque é unha jofaina tampouco. Mientras está caendo, acordades vos de que as hiedras flotan e vai caendo e caendo e caendo, perdéndose de vista. Bueno, pero vai caer. Pero non flota, non? Non sabedes, está caendo. Vale. Pérdese na bruma da cascada. Catarata. Volvedes a vila donde domingo, gran excitación, todo o mundo está comentando, xa non están as estatuas na fonte, ninguén se convirteu en pedra nese domingo. Hai algúns que están un pouco decepcionados, pero vedes a un especialmente contento.
Non sei. Aunque lle partestes a mandíbula. Ah, Está especialmente contento. Por qué? gañou a porra fijo. Amigo, gañei a porra. Dixen que ides a arreglar isto e non me fallastes. É que eu ainda estou pensando que me parou o bofetón a outro. Pero este... Bueno, vou usar estos cartos pa ben. Como vos chamades? O decoro societario. Decoro societario. Sí. Mira, esta fuente acostumbrámonos a que tuves esculturas. Putas fuentes, tío. Vamos a poñer unha escultura de vos. Que non se diga, así que posade. E ter que posar un rato, porque o ciceleiro é lento, pero... Esas son as poses que queredes para a escultura? Sí. Buah, chaval. Perfecto. Tan. A túa é movimento. Teño memoria fotogénica. E mentre toda esta situación pasa, chegou o alcalde tamén onde vos vedes que toda a vila está a tope con vos. Non sabedes como, pero tedes cervexas na mansa, menos ti que tes un vermú. Es que sí, tú. E el auga. Non, al puxeron unha cervexa. Non sabedes Non que... bebo. Ti Non bebe, en decides. general, non se hidrata. E chega o alcalde onde vos que, buah, xa me dixeron que jodeste os de Vila Arriba. Ai, que tamén arreglastes eso, dame igual, pero buah, estamos de Vila Arriba a chorar, que non sei que non sei canto, que si demos un pouco de comida. Maravilloso, maravilloso. Tomade, davos un saco de cartos. Aquí, amigos para sempre. Salúdame sempre, Temos unha estatua, ni tan mal. Pois sí, está ben. Está guai. Canto era o plus? Canto nos pagou? O doble. Como repartimos isto? Mira que hai na Sí, sí, jofaina esa. Mira que hai na bolsa esa, por si acaso. 10, non? Pois está ben, non? Bueno, 10 un pouco ratilla. Pero bueno, está ben, está ben. E con... Ah, e don Anselmo non che sabemos nada. Me la suda don Anselmo. Ah, vale. Todos son boas noticias, ose. Está o alcalde a tope. Están todos moi borrachos xa. O sea, levan celebrando desde que ao mediodía se despetrificaron, non se petrificou ninguén máis, están todos extremadamente bebidos. E con decor societario uníndose á celebración, posando para a súa estatua e habendo deixado marca no continente, acabamos a aventura de hoxe. Vémonos na próxima. Listo.